Trátase dunha das actividades xa consolidadas nos veráns de Boiro, que chega este ano a súa 11ª edición. A concentración moteira Boiro Motos, que se prolongará durante toda a fin de semana, reunirá a numerosos afeccionados ao mundo das dúas rodas, procedentes de diferentes localidades, non só de Galicia, senón tamén do resto de España, e mesmo do norte de Portugal. A organización a cargo do Club Boiro Motos ten preparado un amplo abano de actividades con actuacións musicais, exhibicións de stunt, rutas turísticas e unha nova edición do Salón da Moto. Vamos a seguir a liña dos últimos anos que creo que a xente lle está gustando e pola que nos apostamos desde o principio, que ven sendo diversión, educación e disfrutar da moto e do que rodea, de que é digamos, un ambiente que o coñece lle acaba gustando moito. Invitar a todo o mundo que poda e que queira acercarse a conocernos e vivir o ambiente motero e a pasar un fin de semana con nós de boa compañía. A actividade volve a contar co apoio do Concello, que ve nesta iniciativa un polo de atracción turística e tamén de dinamización económica para o municipio. Un programa de lecer que pasa por unha xornada amplia para todos, para os nosos veciños e para os nosos turistas, e que pon de relieve a Boiro, pon de vanguardia a Boiro cunha calidade importantísima e con unha organización importantísima e con traballo inxente para poder abarcar todo este amplio programa diverso que atende a moitísima xente.